Bos días, benvidos, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que paredes a actualidade dun xeito máis próximo directo. So é a unha hora da mañá, é mércores de decembro e comenzamos. Lugo conmomerou o 14 aniversario da muralla como patrimonio da humanidade xunta Cruz Vermella, que tamén celebra o seu 150 aniversario. Os participantes abriron miles de paraugas sobre a muralla e doaron tes euros a institución que se destinará a loita contra o ébola. Dentro vídeo. Lugo abriu miles de paraugas vermellos como a este. Un uh, paraugas vermello para a muralla de Lugo. Para conmemorar o 14º aniversario da muralla como un patrimonio da humanidade. En esta ocasión fixou un xesto solidario. Cruz Vermella fixo coincidir con esta data a celebración dos seus 150 anos de acción humanitaria. Se están facendo actos por toda España e nadie en España va a ser capaz de de tener unha muralla como esta de, de fondo e ¿no? unha conmemoración que, que al unísono se celebra. ¿no? Miles de lucenses subiron a Darbe para sumarse a esta festa vermella e formar un sentimento de orgullo conxunto, igual que mostraron aquel 30 de novembro do ano 2000, cando o monumento romano foi recoñecido pola pa Unesco Patrimonio Mundial. Os lucenses somos así, conseguímolo entre todos no seu día e hoxe conseguímolo tamén entre todos. De logo é sempre o máis importante que temos, entonces merece a pena celebrarlo cada ano. É un luxo para os que vivimos aquí, claro, ter este monumento, está máis coidado, máis... A cidade mellorou en general. Grazas a ela tamén, irmandada coa Gran Muralla China, Lugo é máis coñecido en todo o mundo. É que é un orgullo pasear por a muralla de Lugo e iso estamos transmitindo a todos os cidadanos de España e ao final estamos facendo campaña en pro do turismo para Lugo, non? Chama xente, Eu sempre que estou traballando fora, cando digo, no, en Lugo temos unha muralla con 2000 anos, non sei que, está inteira e pode la visitar gratis. E todo o mundo ven. Para compartir este sentimento co mundo, desde moi cedo de voluntarios colocaron paraugas ao redor de toda a muralla, que ten un perímetro de máis de 2000 metros. Levamos desde as nove e media da mañá, que nos distribuíron os paraguas e nos deron uns cordós con unha medida para colocar, colocar paraguas. Eh, dunha distancia para poder abrirlos así. O objetivo, retratar desde o aire... O objetivo foi conseguir unha imaxe que dera volta ao mundo. Fora como fose o que está claro, é que non quedou paraugas algún, polo que se doaron tres euros para loitar contra o ébola. Va a formar parte del paquete económico que se va a mandar para rehabilitar el, el hospital completo en Sierra Leona. O ato finalizou diante da mosquera cos principais colaboradores desta iniciativa e unha morea de nenos do Colexo Divino Maestro e a Guardería Kikos formando unha cruz. Deixamos os aniversarios e seguimos con máis noticias de actualidade. Bós días, Gloria, que nos traes hoxe? Bós días, Iago. Hoxe traigo vos unha noticia en que os nosos maiores son os protagonistas. Grazas ao brodoiro organizado polo Inlugo, o primeiro centro de innovación social de Galicia. E eh, os nosos locutores de excepción foron os visitantes ás instalacións de radio da Fundación TIC. Vexamos o vídeo. Buenas tardes, bienvenidos al boletín de noticias. Miguel presenta un boletín informativo no estudo de radio da Escola de Imaxe Son de Lugo, pero non é esta a primeira vez que se pon diante dun micrófono. Éramos unha pandilla de amigos, dímos cosas de radio, pero con manetofones, metíamos el manetofón, hablábamos, me poníamos música y bueno, algo de todo. Celia tamén experimentou a máxia da radio na súa xuventude. Conectábamos con Radio Nacional, poníamos las noticias, despois discos dedicados, xa se llamaba La Voz de la Limia. Local. Emisora sindical. Agora comparten experiencias e novas sensacións co resto de alumnos no taller que organizou esta semana a Fundación TIC a través do Indugo. É a primeira vez que hago un curso deste de tipo, Y la verdad es que estoy encantada. Escucho la radio mucho, pero no sabía cómo se hacía la radio. E con este curso por, ya llevo outros conocimientos e outras experiencias. Un técnico do Inlugo e unha profesora da Escola de Imaxe e Son, desvelánlles esos segredos dunha emisión radiofónica. O taller está un pouco dividido en unha parte teórica e unha parte práctica. A parte teórica así moi ligerita, pois pues un pouco de historia da de radio, un pouco de tipos de emisoras que hai, un pouco de programas informáticos, pero o máis importante e o que intentamos desarrollar durante máis tempo, é pues es eso, a parte práctica. <susurra> Y recuerden, no dejen nunca de escuchar la radio. Y de un dato curioso, los ingleses son los Ahora deixamos en Lugo e viaxamos a través do Atlántico rumbo a Estados Unidos. Imos a Nova York e alí atópase a nosa enviada especial sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán Tiquitaka. Vos días Ariana, como é a situación nestes momentos? Vos días Gloria, de Eh, vos días aí e vos noites aquí, a situación aquí sigue sendo moi complicada e moi longe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi o colexo dende que o furacán alcanzou a costa americana. Os, ref fachos a que alcanzaron os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o equilibrio para eh facer esta conexión en directo. Así que devolvo a conexión ao estudo. Un saludo. Vaya sorte teñen en Nova York, que teñen que ir á escola. Nós aquí ao pé do canón, traballando e traballando. En fin, de volta no noso país é o momento da nosa especial Tico enquisa. Bos días. Aquí no espazo da enquisa facemos unha pregunta. Que asignatura eliminarías da ensinanza? Vamos a preguntar a este rapaz. Mates. Por que? Porque é moi difícil. Vale. É unha opción. Outra. Por aquí. Eh, a mesma, mates. É por que? Porque é moi difícil. Tan mala non será, ou? Oh. Vaya vale por dios. É por aquí. As ciencias, que hai que estudiar moito. Vale esa é admisible. A ver por aquí, a esta rapaza. Eh, as ciencias. Sí, sí. Bueno, pois pues aquí estamos. Devolvo a conexión ao meu amigo Iago. Sexto, sexto. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade. Coa tico enquisa despedimos oxe o noso tico diario. Agradecemos a colaboración do IES Río Cabe Monforte, así como a todos os que fixeron posible levar este programa. Pasamos xa a información meteorolóxica da manda nosa intrépida muller do tempo, Covadonga. Moitas grazas e ata pronto. Buenos días a todos desde el corazón de la Ribeira Sacra, como han podido observar por sus ventanas y por las imágenes del Meteosat. Esta mañana hemos amanecido con niebla, lluvia, viento, pero no se preocupen porque con las imágenes que vemos ahora de la comunidad gallega, vemos como en Coruña, en Pontevedra... Y en Lugo y en Orense va a ir remitiendo el temporal. Y estas navidades tendremos aquí en, en la provincia de Lugo un tiempo estupendo. Nada de nieve, nada de lluvia, nada de viento. Vamos a poder olvidarnos de los abrigos y vamos a poder volver a coger el bikini e ir a la piscina. Sin más, nos despedimos deseando que pasen una estupenda jornada.